E como ben saberán todos vostedes, neste mes de decembro celebrouse o Día Internacional das Persoas con Discapacidade. Pois ben, hoxe na nosa entrevista do día queremos coñecer un poquinho máis sobre o día a día das persoas con discapacidade, das axudas que reciben, de como está marchando esa inserción laboral. E para tratar todos estes asuntos xa estamos na compañía de Anxo Queiruga, presidente de COGAMI, da Conferencia Galega de Persoas con Discapacidade, e tamén do CERMI, do Comité de Representantes de Persoas con Discapacidade. Anxo, moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco neste Santiago TV. E antes de nada, facíamos referencia a ese Día Internacional da Discapacidade que se celebraba, que se conmemoraba a pasada semana. De que xeito se viviu esta xornada e por que son importantes tamén contar con este tipo de días, aínda que facíades fincapé que tamén é importante conmemoralos ou telos en conta os 365 días do ano, non? Efectivamente, non? Quer dicir, o día 3 de decembro é un día sinalado no almanaque como o Día Internacional das Persoas con Discapacidade e é un día puramente reivindicativo, non? De trasladar un pouquinho aquelas cousas que quedan por facer aos poderes públicos e ás distintas administracións e de lograr un compromiso hacia unha parte da sociedade que ten máis dificultades para o seu desenvolvemento no día a día. E, por outra banda, pois é un día onde todo o colectivo, os distintos perfiles do sector da discapacidade, pois tamén poñemos en común un montón de cuestións que nos dicimos sempre, e así defendemos que as políticas sociais non son única e exclusivamente de benestar, sino as políticas que se fan para as persoas con discapacidade teñen que ser políticas transversais, non nos poden encaixar dentro de benestar exclusivamente nin dentro de sanidade, quer dicir, e iso é un tema que vimos traballando, defendendo, e tamén que reivindicábamos o pasado día 3 con contundencia para que o escoiten as administracións, os poderes públicos, e tamén para que unha parte da sociedade que non está no noso día a día, que coñece de que existimos, de que estamos dando resposta ás necesidades que teñen as distintas persoas con discapacidade e as súas familias dentro das posibilidades que ten o sector, non? Cal sería, por así decirlo, a principal reivindicación a día de hoxe de cara aos poderes públicos? Realmente os poderes públicos teñen en conta as persoas con discapacidade a día de hoxe? A medias, non? E eu, nesa medias, penso que é un erro. Se alguén pensa que somos unha parte da sociedade que é prescindible, é un erro gordo, vale? Porque o colectivo das persoas con discapacidade representa un 10% da población galega, vale? E quedan moitas cousas por facer, quer dicir, se ten avanzado nos últimos 20-30 anos e as persoas somos máis visibles e fomos quen de que ir acadando pequeniñas metas, vale? Pero queda moito camiño por percorrer e por eso temos que ter moito cuidado porque en estes momentos que estamos a vivir e que son de especial dificultade para todo o mundo, nós non somos alleos ao que está a pasar e o pouco ou moito que avanzamos nestes 30 anos con decisións erradas podemos retroceder en 3 meses, vale? Por eso é moi importante de que teñamos unha visión das políticas sociais como unha inversión nas persoas, como unha inversión en calidade de vida de persoas con nomes e apelidos, que non é ninguna entelequia, e se lle damos ese enfoque e se lle damos esa visión de invertir en calidade de vida e de ver as políticas sociais como inversión, eu creo que temos moito avanzado e moito gañado. É verdad que o que máis se ve son as barreiras arquitectónicas, pero estou totalmente convencido que as barreiras arquitectónicas non son as que fan que o sector non avance. Que é o que fai, polo tanto, que o sector non avance, Anxo? As barreiras sociais, vale? Todavía quedan moitos muros que derribar, o dicía fai un anaco, que decir, en canto teñamos esa visión de que as políticas sociais é un gasto puro e duro, mal nos irá, vale? Temos que dar a volta a eso, porque as persoas cando están activas e cando reciben os seus servicios e cando acceden a un empleo están contribuindo tamén ao desenvolvemento socioeconómico deste país e o sector contribuye. Temos que, entre todos, optimizar moitísimos recursos, eso por suposto, con toda a transparencia do mundo, como non pode ser de outro xeito, pero hai que facer unha aposta decidida polas políticas sociais e polas persoas que están a ter maiores dificultades. De que xeito se está vivindo esta crise económica na que estamos inmersos este colectivo de persoas con discapacidade? Bueno, hai que decir que o colectivo a nivel nacional hai comunidades que son un desastre, que se falamos de Valencia, por exemplo, pois o sofrimento é dobre, se falamos pois de Murcia o sofrimento está aí, se falamos da Comunidade de Madrid, quer dizer, hai comunidades en ese sentido. Tamén cabe dicir que hubo un compromiso do presidente da Xunta de Galicia no seu día co CERMI de
intentar manter e non retroceder nas políticas sociais e nos orzamentos que había para o sector de discapacidade, igual que as políticas activas de emprego. Sabedes que o Goberno do Estado pecoulle un recorte moi importante ás políticas activas de emprego e a maioría das entidades do sector social da discapacidade, pois moitos dos profesionais que traballan nas distintas organizacións e con cargo a ese tipo de programas, vale? Aquí, pois, por un compromiso do propio presidente e da Conselleira de Traballo e Benestar, logrouse que esa financiación se mantivera para o sector social da discapacidade, porque senón tamén hai que dicilo, por outro lado desapareceríamos, vale? E polo tanto, bueno, quer dicir, pódese facer máis, hai que facer un esforzo en seguir avanzando, en que as persoas con discapacidade que viven no ámbito rural teñan as mesmas oportunidades que as persoas con discapacidade que viven nas 7 grandes cidades de Galicia, e para iso temos que traballar xuntos e coordinados cas administracións, non duplicar programas nin servicios, senón optimizalos e compartilos, e sobre todo non querer ter cada un seu chiringuito, porque senón isto é totalmente inviable. Estamos aquí para dar resposta ás necesidades das persoas con discapacidade, dentro das posibilidades, evidentemente, que temos, pero ten que haber unha coordinación moi importante entre as distintas administracións e o sector social da discapacidade. Se falamos, Anxo, desa inserción laboral tan necesaria, como está marchando nos últimos tempos? Bueno, quer dicir, é verdade que se nos vamos a datos de ano 2008, incluso anos 2009, pois o retroceso é importante de cara á inserción laboral das persoas con discapacidade. Dicía antes, nós non somos alleos, o que está a vivir. Hai que dicir que é un servicio que financia entre a Administración Autonómica, o Fondo Social Europeo e a parte de fondos propios da Confederación, onde invertimos un número importante de recursos no servicio de intermediación laboral, como centro asociado ao Servicio Galego de Colocación, e os datos baixan, vale? É verdade que en este ano pois estamos a ver, por exemplo, se nos referimos á comarca de Compostela, pois que fomos quen en empresa ordinaria de aumentar a contratación en casi nun 8%. O ano pasado atopouse o emprego a 325 persoas con discapacidade, pois do que son os concellos de Santiago, que é o número máis importante. En Santiago temos 1.420 persoas como demandantes de emprego na cidade de Santiago, 400 e pico en Ames, 200 e pico en Teo. Ao final aquí hai 2.400 persoas, casi 2.500 persoas que están no servicio como demandantes de emprego, vale? Este ano fomos quen de atopar e traballo a 351 persoas con discapacidade. En empresa ordinaria, pois o que corresponde ao que é Santiago, pois Ames, Teo, Boqueixón, Brión e Val do Douro, vale? Estes concellos que atendemos alrededor da comarca, visitaronse 121 empresas, deronse captado 240 ofertas de traballo. Bueno, empeza un pouquiño a moverse a cousa, non? É verdade que a taxa de inactividade triplica a da población en xeral, a das persoas con discapacidade, e aí todos temos algo que facer, temos que facilitar que as persoas estén inscritas como demandantes de emprego e estén activas buscando emprego. Fixemos unha labor moi importante de cara á formación, é un hándicap importante que ten o colectivo das persoas con discapacidade. Fixeron sonzacións formativas na cidade de Santiago, formáronse prácticamente a algo máis de 100 persoas con discapacidade, e estámonos a mover. Temos que estar vivos, temos que estar, bueno, porque en este momento hai moitos colectivos en situación de riesgo e de exclusión social, e polo tanto, bueno, pois temos que seguir facendo un traballo profesional, evidentemente agradecido ao traballo dos técnicos, porque, bueno, pois o fan dunha maneira rigurosa aos as novas tecnoloxías. Sabedes que é un campo totalmente imprescindible, que as persoas deben de conocer, e tamén aí se están facendo accións de cara á búsqueda de emprego en temas de novas tecnoloxías. Anxo, estamos xa fora de tempo, en 30 segundos. Cal debe ser o camiño a seguir a partir de xa? O camiño a seguir ten que ser un espacio e unha sociedade feita para todos, sin exclusións, vale? Donde cada un aporte o seu grau de area, vale? Pero evidentemente que nesta sociedade collemos todos e non teñamos unha visión, pois, por exemplo, como se suele facer moitas veces, non? Cando eliminamos unha barreira para un grupo específico e para o colectivo das persoas con discapacidade, non, é para a sociedade no seu conxunto. Ninguén sabe cal vai ser a situación, nin mañá, nin pasado, nin dentro dun momento, nin dentro dunha hora. Por lo tanto, teñamos unha visión amplia dos temas sociais e dos temas de benestar, e non utilicemos nunca como un arma arrosadiza entre os políticos, non? Con esta mesa se nos quedamos. Anxo Quiruga, un placer. Moitísimas grazas por estar connosco. Moitas grazas a vos. Graciñas, boas tardes. Boa tarde.
Despois da nosa entrevista do día, despedimos xa este Santiago TV. Lembren a continuación os servizos informativos. Nos voltamos mañá a partir das 7:30. Tanto, sexan moi felices. Boa noite a todos. Hasta logo.